Esta é a parcela que o Concello de Pontevedra acoutará para os usuarios desta residencia. O obxectivo é que todos eles poidan gozar dun espazo público para pasear ao aire libre, mentras se manteñen todas as medidas de seguridade anti-Covid. A única dificultade que temos aí é que hai que seguir garantindo o tráfico peonil pola beira rúa, polo tanto, non podemos permitir ese uso concorrente do espazo público en absolutamente todo o espazo, igual que no Valle Inclán, hai que garantir que se permite que se pode seguir pasando. Segundo o goberno local, esta medida non afectará ao tráfico, pero na parcela colocaránse pivotes para delimitar o espazo destinado aos residentes. A proposta obrigará a eliminar, por tanto, todos estes aparcamentos. A directora tamén explicou que é preciso nesa zona eles van ter que compartimentala para facer tres usos diferenciados, porque as persoas de cada planta teñen que ir a zonas diferentes e aí cábenlles porque algunhas delas teñen bastantes dificultades para moverse. E, ademais, ela chamoulle, podemos organizar aquí incluso unha ruta do colesterol. Digo para que pensedes con todo o cariño do mundo e para que pensedes de que persoas falamos, vale? Ela chamoulle ruta do colesterol a pasear a fachada do que é a residencia, de acordo? Pero precisan, cos protocolos actuais, que iso sexa nunha zona na que estean afastados do resto da poboación, na que, polo menos, nos horarios en que saian, pues estean separados e separadas do resto dos veciños e veciñas. Esta medida responde a unha solicitude realizada pola dirección desta residencia. A proposta aprobarase na próxima xunta de goberno local.